Esta será a imaxe que se volverá a vivir o vindeiro domingo en Pontevedra. Baixo o lema "Sen coidados non hai vida", as mulleres volverán a sair á rúa para defender os seus dereitos. A xornada comezará cunha marcha ás 3 da tarde dende Vilaboa. Esta chegará a Boa Vila ás 4:30 e unirase á manifestación convocada para as 5:30 na Praza do Hospital. O que pretendemos este ano é sacar á rúa o que sucede nas casas e exixir unha responsabilidade social e colectiva e que se recoñezan os coidados como un ben social non valorado suficientemente, non? O 8M é unha xornada na que todos e todas se unen a prol dos dereitos das mulleres. Sen embargo, este ano, dende o colectivo feminista de Pontevedra, denuncian unha falta de colaboración por parte das institucións á hora de organizar as actividades para o vindeiro domingo. Somos capaces todas de poñernos de acordo a nivel nacional en facer manifestacións e en facer actos comarcais, creo que os políticos teñen que dar un paso atrás, os concellos teñen que dar un paso atrás e ceder ese día o protagonismo aos colectivos feministas. Dende Galegas 8M apuntan directamente ao Partido Socialista, en especial despois de que o Concello de Pontevedra anunciase a celebración da carreira Tour Universo Mujer. Nós íbamos a empezar con actividades e treboadas pola mañán e nos encontramos que por parte do Concello da Diputación se programou unha carreira solidaria ou non sabemos moi ben de que, financiada e como colaborador Iberdrola ainda por riba, non? Entón, o que nos fixo facer é ter que cambiar todas as nosas actividades para a tarde, cando xa tiñamos programado que íbamos a empezar ás 12 da mañán, pero parece ser que isto acaban ás 2 da tarde, entón tivemos que cambiar todo pola tarde. Estas trabas estenderonse tamén a outros puntos da comarca. En Marín, por exemplo, o Concello convocou unha andaina e un evento gastronómico para domingo, alo que obrigou a trasladar a manifestación neste municipio para o venres ás 8:30. Entendemos que isto non é casual, entendemos que isto é un intento deliberado de desposuír, de facer que o 8M que tanto costou conseguir que o Día da Muller quedara baleiro de reivindicacións. Polo tanto, decidimos, as mulleres feministas de Marín, decidimos que por esas non íamos pasar e entón convocar a manifestación en Marín. E consideramos que é importante dende logo o 8M ten un significado e dende logo este non é festivo nin gastronómico. A pesar destas complicacións, dende Galegas 8M piden a participación da cidadanía para que Pontevedra volva a converterse nun referente do feminismo.